O alcalde Manuel Ruiz asinaba esta mañá con representantes da empresa Facsa o contrato de adxudicación do mantemento das estacións depuradoras de Couso e Corrubedo. A firma asumirá o servizo das dúas instalacións a partir do vindeiro mes de outubro. Farao por un período de 3 anos, cun prezo de adxudicación de 3,3 millóns de euros. O rexedor valorou moi positivamente o acordo, que agarda poida ser moi beneficioso para os intereses do municipio, tanto pola boa xestión medioambiental como polo aforro que suporá para os petos dos veciños, de ao redor dun 10%. A oferta que fixo Facsa, por unha parte, vai a permitir adecuar ese esforzo da veciñanza pois nunha reducción que pode acercarse a un 10% do que viñan pagando, o cual é unha parte importante tamén para os veciños. A de Ribeira será a primeira experiencia da empresa castellonense en Galicia. Este es nuestro primer gran contrato en Galicia. Es verdad que gestionábamos la lectura de contadores en Lugo, pero bueno, realmente de la magnitud como el contrato este es el primero, con muchísima ilusión. Creemos que es una comunidad con un potencial de crecimiento importante y la apuesta por aterrizar aquí e gestionar aquí. Facsa fará unha aposta tecnolóxica importante nas dúas depuradoras, coa introducción de diferentes solucións digitais aplicadas á xestión intelixente e tamén á sustentabilidade ambiental, coa aposta pola enerxía de orixe renovable. Razóns fundamentais polas que obtivo beneplácito dos técnicos no concurso de adxudicación. Pues aparte de la flota, una muy fuerte apuesta por la eficiencia energética de las instalaciones, con multitud de actuaciones encauzadas ya a cada uno de los procesos unitarios que tiene la depuradora, no solo la instalación de placas fotovoltaicas, sino optimización tanto de equipos como de procesos, con multitud de herramientas informáticas, como decía, como simulación de procesos, bioquímicos, hidráulicos y demás, y también la sostenibilidad ambiental, ¿no?, de las instalaciones. Sabemos que la DAR es el paradigma de la economía circular y aprovechar todos sus recursos pues es fundamental, ¿no? O contrato prolongarase ata 2025, ano no que vence tamén o acordo con Viacua, empresa que xestiona actualmente o Servizo Municipal de Abastecemento de Auga. Daquela o Concello plantexaríase a posibilidade de sacar un novo concurso para que unha mesma empresa xestione os dous servizos, auga e saneamento, e así poder pechar o ciclo urbano da auga cunha xestión integral e eficiente do recurso.